¡Boas, familia! ¡Uy! ¡Uy! ¡Boas, familias! Chámame Rocío Curros e teño 22 anos. Estudo Filoloxía Inglesa en Santiago. E defínome como unha persona simpática, alegre, extrovertida e patosa. ¡Muy patosa! ¡Ai, Nemo! ¡Ai, Nemo, cariño! ¡Ai, Nemo, perdona, que torpe son! ¡Merdo! ¡Dios! ¡Qué mala suerte teño! ¡Qué patosas son! ¡Oh! ¡Familia! Chao, Masiar Curros, he tenido 19 años. Es un fanático de dubstep, un género nuevo de música electrónica. Son de Touro, ya sabéis que estoy como un... ¡Ay, vaya, torito! ¡Touro! O que está como una vaca. Todo el mundo me llama o animal, porque soy más vasto con bocadillo de tochos. ¡No hay nada que se me resista! O animal no, o porco teníamos que chamalo. Porque tiene un obiches que ando vai de flipado e fai de forzudo. Moito machito ibérico e moito animal, pero ao final é un pastelero que te cagas. Bailar de lejos no es bailar, es como estar bailando solo. La, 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 la. Este miña nai Isabel, é como unha nena pequena. Eu son unha nena moi pequena, miña nai enseñame moi bons modales, pero o meu fillo a veces sácame. O demonio que levo dentro. Bueno, non será para tanto. Como que non? Que sempre está o baloncinho rompendo todo, tocando as pelotas, e nunca me llor digo. Xer, para xa! Vale, perdón. Paciencia, señor, paciencia. Xer, me cago... Eu vou xe meter o balón hasta que xe salga, rapaz. Miña nai, tenga mala leche. É peor que a nena de exorcista. Menos mal que está meu avó, que é San Cristán, para controlala. Perdoa as nosas débedas, como nos perdoamos aos nosos devedores. Non nos deixes caer na tentación e líbranos do mal. Eu te expulso! Eu te expulso! Eu te expulso! Eu te expulso! Mira, me fica porca la tua filla! É tanto que esporca, filla! É tanto que esporca! Hola, eu son Pepe. Son o pai deste demonio. Teño 72 anos e son un marchoso da familia. Agora que estou xubilado, son un sacristán da iglesia. Fago dentro de flores, toco as campás... Ui, como as toca? Na aldea conoceno como DJ Yayo, porque ten máis marcha que un disco de bacalao. Monta cada unha... Eu monto todo este tinglado para atraer xente nova á iglesia para que se sintan como nun asteroide deses. Ademais de DJ, é o matemático da familia, porque o mide todo. Pregúntalle a miña abuela que está farta del. Ui, demasiado corta, non dá a talla. Quite de aí e mide a túa ferramenta que tampouco dá a talla. E deixan pasar a fregona tranquila. Un cometro e outra fregona. Nos de feito chamámoslle Miss Vileda porque o limpia todo con ela, pero todo, eh? Que ten de malo? Mellor limpo que todo cheo de merda, ou non? O motivo polo que queremos concursar é porque os meus avós acaban de reformar a casa e invertiron todos os seus aforros nela. E claro, como xa son maiores, queren vela terminada e disfrutar dela. Pero faltan os armarios empotrados en todas as habitacións. E nós, como burnetos que somos, vamos a conseguirlo. Verdade, familia? Sí! ¡Aguía!